Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Moitísimas gracias por acompañarnos estas mañáns. Que tal estamos, rapaces? Ben. Con ganas de comezar? Claro. E vos na casa? Tamén, seguro. Creo que unha das virtudes que ten o deporte, das cousas que che aporta, porque che aportan moitas cousas, é a superación persoal. Eu lembro que cando empezamos o programa tiña moitas mañotas, ora xa foron os músculos e todo o corpo adaptándose á actividade. Que non me rendín, que aí intentei progresar subindo de peso, intentando facer todas as repeticións. Pois eu penso que todos melloramos. Eu, aunque parezca que non, collín elasticidade, un pouquichiño. Bueno, e o mellor de todo é que creo que ainda teño un recorrido moito máis longo por diante. Imos co pescozo suave, a un lado e outro, arriba e abaixo, eso é. Imos cara aos ombreiros. E bueno, rapaces, cal é o aparato que máis vos gusta para traballar? Cambiamos sentido. Que Anxo, ti? Eu os halteres, casi, Sí. Sí? Sí. As malas mentes. Más as cadeiras. E a ti? A min as gomas elásticas son as que máis me gustan. Imaginábamos xa. Sí. A min tamén coincido co Edi, as gomas. A principio, pero ora xa collín o gusto. Cambiamos. E ti, Noemi? A min o fútbol e tamén os halteres tamén me gusta moito. É verdade, xa non volvimos a entrenar cas pelotas. Imos a sacar outro día. E ti, Silvia? Bueno, eu recoñezo que a mí tamén me gusta xogar co fútbol. Xa vou decir Xuntamos as así. pernas. Pero sí, o fútbol... Bueno, as gomas tamén me gustan. Ah, sí me gusta. Pero máis? Non sei, xa me tedes colorada, así que cala a boca. Bueno, estamos de coña, xa sabes que nós temos uns pensamentos un pouco retorcidos. Cambiamos, estamos de broma. A verdade é que andamos a chascarrillo Sí, continuo. que nós E despois- andamos con estas coñas que hai que rirse, no traballo hai que rirse. Ben, pulsos e nocellos. Con moita retranca, como vos galegos. Con moita tranca. E o sei Moita- que? Non sei, pensa mal e acertarás, De non? verdade, este Cambiamos a home. cara adentro. Cambiamos de pé. Pero bueno, para hoxe temos unha sorpresiña que vos vou a revelar agora. Hacia adentro. Perfecto. E a sorpresiña é que hoxe imos a traballar en parellas. Gusta vos a idea? Genial. Vale, na casa se non temos parella, pois válenos con unha columna ou mesmo agarrarnos ao marco da porta para facer diferentes exercicios. E se non, imos a xunto da veciño ou do veciño, petámoslle na porta e ven que imos a facer o exercicio en pulso activo. E xa verás como pronto vos poñedes en forma. Eu ao principio non me levaba ben cas bandas elásticas, cas gomas, pero ora xa les collín o gustiño, sí. Eu a mí gustame entrenar máis cos halteres. Aí notas máis o músculo, o exercicio, non sei, gustame máis. Moi ben, imos a facer agora as parellas, Noemi máis Silvia, Estrella Anxo, así que imos a colocar. Ahora, para facer o quecemento non nos vai facer falta a goma, vale? Pero despois sí, para a parte principal vamos a facer. Agora, imos a colocar un enfrente de outro, collemos o compañeiro das más, brazos estirados, pés separados a anchura das cadeiras, imos aí co agachamento, cuña hacia atrás e arriba, subimos. Eso é. Cu hacia atrás sin que os xonllos sobrepasen a punta dos pés. Non a vou mirar porque te dá risa. Ánimo, eso é. A vez, vale? Vale. Ides as dúas a Estás vez. contando? Sí, estou contando. No, é mentira. 9, 9 10. e 10. Moi ben. Soltamos un poquinho. Ahora imos a colocar espalda con espalda. O lombo co lombo. Eso é. E vão a ir facendo unha rotación, vale? Bon. Ti ca man esquerda e Noemi ca man dereita. E imos cara lá. E chocamos, de acordo? E cambiamos. A un lado e outro. Eso é. Facendo unha rotación. Oi, moi inglés ben. sin fronteras. Así me gusta. Chas. Eso é. Imos a facer unhas 10 a cada lado. Seguro que non levades a conta.
Ya levamos xa, 225. Unha última, veña, seriedade. Vale, vai. moi ben. E agora, ímonos a colocar en diante do compañeiro, e o que vamos a facer é, toco no cello e chocamos as mans. De acordo? Veña, Xa me marei, tocamos abaixo no cello No cello? e chocamos as mans. Eso é. Eso é. Moi ben. Cuño cara atrás. Así me silpas. Imos a facer unhas 10. Moi ben, estrelliña. Eso é esa coordinación. Mira, cu hacia atrás. E última, veña, unha última. Vale. Moi ben. Unha vez que xa acabamos o quecemento, ahora sí que imos a traballar cas gomas elásticas. É que Silvia rise con todo, porque se a miras xa lle dá ris. Supoño que a compenetración entre as dúas, e xa mirarnos e rirnos. Que imos facer? É certo que despois, cando estábamos coa torsión e as palmas, como non atinábamos unha, entendo que lle dera risa. E o que imos a facer é o exercicio de rotación do tronco, vale? É como se estuvéssemos bateando, vale? Imos a traballar a zona do core, entón, collemos aí os extremos, miramos primeiro os dous cara ao frente, e o que vamos a facer é, da parella vai a xirar, tirando da goma, e o outro vai a facer de resistencia, e despois imos a cambiar, de acordo? Entón, imos a empezar cara dereita e vai a empezar Anxo e Noemi, vale? Veña, imos alá. Eso é. As pernas semiflexionadas, vale? Semiflexionamos as pernas, eso é. E facemos aí de rotación, temos que notar o traballiño aquí na zona do core, zona de oblicuos, eso é, pernas semiflexionadas e imos aí facendo resistencia un ao outro, eso é. Cantas van? Pois non le vea conta, mira ti. Veña, imos a facer dúas máis cada un. Eso é. Vale. Facía, ia facendo resistencia. É verdade que según vamos facendo as repeticións, ímonos facendo todos un pouquiño menos de resistencia, pero moi ben, a min gustame moito traballar con ela. E agora, imos a repetir o exercicio, pero ides a cambiar de posición, vale? Para compensar aí os lados, eso é. Mira que arte pasando unha ao lado do outro. Ben, e agora vai empezar Silvia e Estrella, vale? Cara dereita. Pernas semiflexionadas, pés separados un poquinho máis da anchura das cadeiras, e imos alá. Apretamos ben o abdomen, e un lado e o outro. Embigo cara dentro e tiro, eso é. Onde notades o traballo? Nos oblicuos, pode ser? Aí. Imos a marcar a V aí. Veña. Eso, Estrella. E ti onde notas o traballo? Na lengua, sí? Eu, sin na lengua. Eu necesito agua para que se me Para seca a mollar boca. a palabra, claro. Veña, imos a facer dúas máis cada unha. Última. Vale, perfecto. Moi ben, moi bo traballo. Ahora, imos a coller dúas gomas. Imos a traballar con dúas gomas. Ímonos a colocar unha enfrente da outra, de acordo? Imos a traballar a posición de zancada con remo. Entón, brazos extendidos. As gomas ben estiradas, vale? Xa tensas, que estén algo de tensas. E imos ir ca perna dereita cada unha atrás. Aquí remamos, volvemos ao centro e cambiamos, de acordo? En 4 tempos, non? Sí, exacto. Imos a cambiar perna dereita, remo e volvo. Perna esquerda, remo e volvo, de acordo? Imos a facer 10 con cada perna. Estamos, imos a empezar ca perna dereita, collemos, aire ao baixar, tiramos e arriba. E cambiamos, fixademos, os cóbados preto das costelas. Cando levamos os cóbados cara atrás, xuntamos aí as escápulas. Eso é. Vixiamos ese xeonllo que vai a cara ao chan, o que está atrás, e o que está diante que non sobrepasa a punta do pé. Eso é, moi ben. Aí, coordinación, traballo en equipo. Perfecto. Estálos a facer de maravilla. Eso. Controlando esa baixada. Vale. E cantar levamos? Vale. Mister, Veña, quedan os dous con cada perna. Última con cada perna. Vale. Moi ben. pois na zancada corremos íbamos áxiles e veloces, íbamos rapidísimas. Bueno, pero nós xa falamos antes do adestramento que íbamos facer despacio e con boa letra, pero facelo ben.
Non ir así a correr ás presas, non. Espalda con espalda, Noemi colle os extremos e Silvia colle o centro da goma. Entón, o que van a facer é un traballo de peito, empuxe de peito. Ides a tirar os dúas da vez, pernas semiflexionadas, semiflexionada un pouquiño, aí espalda con espalda, podes apoiar unha na outra, collemos aire, soltamos cara ao frente, vale? Eso é. Eso, a vez, o traballo ten que ser a vez, moi ben. Genial, cada vez que estiramos, embigo cara adentro. Eso é, moi ben. 8, dúas máis, 9, Que che Pofe, o pasa? Anxo ponme caras. moi ben. Agora, imos a facer o mesmo, pero cambiamos o que tiña o extremo collo centro e viceversa. Veña, vai. De acordo? Tú tes lo que te por diante. Eles son máis... Cosas do directo. Veña. Ben, colocamos na zona do peito, pernas semiflexionadas, apoiamos a espalda contra o compañeiro, collemos aire e soltamos cara al centro, vale? Cara a estirar os brazos. E levamos embigo cara adentro. Ves por que me ría? A ver. Van 4, 5, ánimo, Es que esta 3 casa non o ve. últimas, se xa están medio que están metendo caras. Con cariñas. Cariñas porque sempre teño unha E cariña. última, Oh. vale, moi ben. Porque andaba a poñer caras. Que si... Entón, pois, como non me ia rir? O mellor era que puxen un ollo así un pouco virollo por lado e igual lle pegou a risa tamén por eso. Fixadevos, a persona que está arriba o que vai facer é agachamento. E a que está abaixo, facendo ponte de glúteo, levamos talóns cerca dos glúteos, pese para os anchos das cadeiras, apretando glúteos arriba, o que vai a facer é, levando os brazos cara atrás, leválos hasta a altura dos ombreiros, de acordo? Entón, Estrella, empezamos cos brazos aí, nesta posición, cuiño arriba, e ti colles aire e soltas, non, cos brazos estirados, hasta aí. Pero que lle dé unha... Exacto. Aí. Eso é, a vez. Ahora sí que coordinamos. Imos a comezar todos a vez, colocámonos en posición ponte de glúteo, apretamos o caché aí arriba, eso é, collemos aire e veña, soltamos aí hasta a altura dos sombreros, hasta aquí, vale, Estrella? Vale. Levamos os braciños un poquinho máis para atrás, o que podamos, eso é, perfecto. Moi ben. Eso é, coordinación entre compañeiros, moi bo traballo, eso é, Noemi, moi ben, Silvia, brazos sempre estirados. Cantas van? 2, 1... Eu fíome de Estrella, nada máis, E Ahora, última? Sí. Vale, moi ben. Eu normalmente vou contando as repeticións, a mellor esqueceme se le trabuco algunha vez, pero si podes fiar nese aspecto de mí, sí. Non o vou engañar a Eri, ao profe, non. Agora imos a cambiar de posición, ímonos a poñer os que estades no chan en ponte de glúteo, posición de ponte de glúteo, pés separados a anchura das cadeiras, apretamos coño arriba, como facíamos antes, facemos agachamento, vale? Collemos aire, baixamos e soltamos ao subir. Esa coordinación, Estrella, cada vez que Anxo leva os brazos cara abaixo, eso é. Eso é. A espalda reta, cuidado, vixiamos Sí, que o cuño levamos hacia atrás. Eso é, estendo os braciños, Estrella, cara ao chan, ti cara ao chan. Eso é. Veña, imos a facer dúas máis. Entón, Xa fixemos 10, E son última. Vale, moi ben. Ah, non quero máis. Aí sí que é verdade que é unha confianza na parella, porque se chega algunha das dúas a soltar a gomiña... Confiei, claro que confiei plenamente en Silvia. Porque senón a venganza iba a ser terrible. No, mentira. Un dos compañeiro vai a coller os extremos e outro vai a coller o centro. Ben, o que colle os extremos, o que vai a facer é abrir aí o peito, o sea, vai a coller os extremos e vai levar aí flexionando os cóbados hacia atrás, xuntando as escápulas, de acordo? E o que está collendo o centro, o que vai a facer é cur de bíceps, levar os xonllos, os cóbados flexionados hacia os ombreiros. Un e un. De acordo? Cando ti leves cara atrás, ti flexionas, vale? Veña, imos alá. 3, 2, 1... Eso é. Estrella, agarra de forma diferente. Agarra así, eso é. Moi ben. Estendemos aí, pernas semiflexionadas e xuntamos escápulas atrás. Eso é.
Leva un poquinho... Te pones nervioso, Anxo. No, tranquilo que no. Nos levamos 10, Vale, a ver, sigue, un poquinho máis. Atrás. Aí, cara atrás, como se estuviéramos aí. Eso é. E unha última. Vale. Cambiamos a hora de exercicio. 14. Fixemos 14 Bueno. nos. Ben Moi feitas. máis unha. De regalo, por outra Bueno, vez. o que está falando? Uich. Veña, colocámonos en posición e cambiamos. Vamos aí. Veña, traballando. Eso é. Eso é. Xuntamos aquí con o xogo escápula. Eso, perfecto. Ánimo. Moi ben, xuntamos as escápulas atrás, Estrella. Aí, Xa temos que intentar xuntar Xa te aquí. goma, Eso é. Non la soltes ti. Vale, e unha última. Vale, moi ben. Deixamos as gomas ao lado e agora imos a estirar en parellas, de acordo? Entón, agora vais a colocar deste xeito e dende atrás, suave, empuxamos, axudamos a ir cara adiante, de acordo? Suave, e aguantamos aí uns segundiños, vale? Suave, Anxo. Ah, perdón. Veña, Estrella. Eso. Suave. Suave, vale? Estrella, mira para nós, que así Suave. que podíamos nos mirar, que así nos É motivamos. que eu sempre mirei Vale, sí, así, pa parede. mejor, vale. Moi ben, nesta posición abrimos as perniñas. E vou Aí, estrelar. e suave, axudamos ao compañeiro a estirar cara adiante, vale? Moi suave. Onde digades, Tú me dirás, que avisa, Estrella? eu tiro pa diante, sin dolor. Ole, Non ole, ole. consiste en romper. Terma aí. Vale, mantén as pernas estiradiñas, aí. Ah, claro. Aí chégache. Así doi máis. Chégache aí? Sí, sí. Vale, aguantamos aí uns segundiños. Moi ben. Mais ou non? Camiña cas Aguantamos mans. aí. Camiña. E agora, imos a acostarnos cara atrás. Imos a levantar as pernas. Unha das pernas, eso é. E imos a levar a elevar a perna e ca punta do pé, mantendo a perna estirada, a punta do pé. Tira. Para xa. Aí, vale, aí. Aí, aguantamos aí, Noemi, relaxa, eso é. Punta do pé que mire cara a ela. Aí, para que Como tira a estira zona do todo. xemelo. Poño ya o xonllo para que non levante o Vale. seu. Cambiamos de perna. Vou tirar un pouquiño máis porque non che vexo sufrir nada, Porque disimulo moi ben. Sí, sí. Tienes que estirar esa estrella, eso é. disimular ben, Aí, non é. onde nos chegue, non fai falta forzar. A ver. Ahora, mira como disimulas ahora. Pero mira, podos parín en silencio, así que disimulo moi ben. Ah, pois disimulas moi ben, sí. Moi ben, ahora imos a facer o mesmo, pero ao revés, vale? Cambiamos Veña. aí. Estrella, ahora xa lle podes devolver a Anxo, Taca. Sí, claro, Estrella sí, pero eu que? Abrimos as pernas, eso, e imos Podes suave, a miña, que como facemos. facendo un pouquiño de forza na espalda aí. No, pero non te quero prestar. Aí. Fai forza, sin miedo. Sin medo, sin medo. Eu medo non teño. Dalle, Estrella, dalle, que se portou mal. Dalle aí. Mira, o menos unha meto. Madre Ou mía, como? se non che fai falta axuda. Estás aí, estás ben, Anxo? Se non faz oi, que forza, está. Anxo, doime máis, Tira un poquinho máis, Estrella, aí. Vale, a espalda recta. Vale la reta. Vale. Se está reta, non estira. Vale, Dúas cosas. agora facemos só da perna, vale? Ahora cara atrás e estiramos a perna cara Silvia, arriba. non vería si perdín un pendiente antes por aí. Mira, Mira, cara creo que xusto me pinchei con el na cara antes. Vas a ter Ben, que poñer de Estira outra perna, Anxo. Pendiente de que? Porque non, Sí. non vas a ter Eh? que poñer de protección. A punta do pé. Bueno, tira. Vale. Aí, tira aí. Máis. Vai lá na punta do Sin pé. medo, Estrella. Eu non Mais. teño non teño Así que medo. teña aí. Que suf. Non querías para 2026 ter elasticidade? Pois ben, eu vou te axudar. Hasta aí non noto nada. Non mo manques. Cambiamos de perna. Mira, igualitas as dúas, biches. Veña, vamos, veña, que xa acabamos ahora. Non fagas trampas. Como rapaz explica. Dalle forza. Veña. Espera, esta estirada. Sí, esta estirada. É Aí. como a agulla do reloj. Perna recta. Ai, ai, ai. Como se nota Anxo que se depilou, Veña, Xa sabía Anxo, que tocaba hoxe Dalle, estiramentos en Anxo. parella. Aquí, suave, eso é. Suave, suave, suave. Menos mal que non estou eu aí. Madre mía. Que senón Eu, en verdad, porque non quero estirar máis. xa non me Moi queres ben, deixar quedar mal. relaxamos. Que chulito. Perfecto.
Pois isto foi todo. Moitísimas gracias por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recorda manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño, porque o corpo vai no agradecer. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Eso. Moi ben, así me gusta. Chocar.